dous a unha, funcionados, efectivamente, e as competencias todas que ten que haber. Non sei se... Si, ela aprende que Nada, eu só máis que nada facer un par de preguntas por aquí porque me chamou un poquinho a atención e outras que non me quedan un pouco claras vexo que hai na documentación algunhas con unha extensión considerable que se detalla moitísimo o que fai cada vocelleiro, que se detalla hasta un milímetro, e noutras non se detalla absolutamente nada, unha frase valeira así sin moito xenérico, sin un contido xenérico, e saber un poquinho por que unhas se detallan e outras non.